Vou falar do topónimo Amaía, que é un dos topónimos máis vellos que temos no concello de Ames. Realmente é un topónimo xa prehistórico, prerromano. Non sabemos cal é a etimoloxía, porque cando se trata de palabras prerromanas sempre hai suposicións. Hai incluso quen pensou que podía ser referente a unha tribu chamada os Amaeos, falase ás veces no século XIX, pero realmente non o sabemos. O que sabemos é que é un topónimo moi bello e que tivo moita importancia. Deuse xa a coñecer no século VI, cando se fixo unha distribución das dioceses de Teodomiro, o rei Teodomiro, na diocese, na sede Iria, estaba tamén a zona da Maía. Foi un topónimo que tivo unha longa tradición escrita no século IX, XII, etc., a forma Amaee, e que, sobre todo, colleu moita relación cando se descubriu o sepulcro do suposto sepulcro do apóstolo Santiago, porque se fala de que estaba in finibus Amaee, é dicir, que a Maía na época medieval tiña moita máis extensión da que ten actualmente, o Val da Maía. Esa forma Amaea, Amaee, en genitivo, é normal que desde o punto de vista fonético pase de ea a ía, é unha característica da lingua galega, de outras linguas, entón a forma desde Amaea pasou despois a Amaía. Amaía é a forma que tiña que ser actualmente porque é unha forma conxunta, pero xa no século XIII empeza a haber distinción, confundir como se fose o artigo, separando o A do resto da palabra. De aí ven a Maía, da Maía, incluso a Meía moitas veces, porque é unha forma bastante normal que cando temos a terminación a ía, que pase no galego a e ía, pero neste caso quedou a forma propia a Maía. Aínda que teño que recoñecer que algúns dos textos que os que publicaron estes documentos non sempre acertaron, e creo que en lugar de da Maía como un apóstrofo escribiron da Maía separado. En todo caso, a forma propia tiña que ser a Maía, pero, como pasou con outras moitas palabras no galego, chegou un momento en que se pensou que o A era o artigo e dai pasou a decirse a Maía, que é o que dicimos todos. Estou na Maía, vou na Maía, etc. O que é un disparate é la Maía, esa castelanización que se fixo, e tamén o H intercalado, que non pinta nada, aínda que si aparece xa en textos antigos, o 17 xa en diante, pode aparecer a forma con H intercalado, pero o que nós temos que decir sempre é, xa que non se di a Maía todo xunto, polo menos decir a Maía, sen H, que é a forma propia, unha forma moi bella, e que parece, segundo os entendidos, que ten relación coa auga, un topónimo prerromano con relación coa auga, porque na Maía hai moita auga, e de aí posiblemente ese nome.